A Deputación de Ourense avanza segundo os prazos previstos coa execución do 80% das tarefas de retirada de entullo na localidade da Bouza, no concello de Viana do Bolo, considerada a zona cero das riadas que afectaron a parte oriental da provincia o pasado 17 de xuño. Afróntase a fase final duns traballos que resultaron ser de maior complexidade a inicialmente prevista. A acumulación dun importante volume de entullo obrigou a intensificar as tarefas e realizar unha lixeira ampliación dos medios dispostos sobre o terreo, para poder garantir unha limpieza completa, eficaz e totalmente segura para a veciñanza da zona. Nestas xornadas de intenso traballo iniciadas o pasado 1 de xullo, retiráronse preto de 3.000 metros cúbicos de entullo, o que equivale ao movimento de máis de 230 camións para transportar o material. Actualmente, os medios materiais que se atopan a traballar na zona son unha retroexcavadora de gran tonelaxe e 3 camións de carga. Dende a Deputación estímase que a actual fase de traballos quede finalizada alrededor do 14 de xullo, para trasladar despois os medios humanos e materiais a outra localidade tamén gravemente afectada, Pixeiros, onde se prevén 3 xornadas de traballo para realizar os labores de limpeza de escombros. Os veciños piden axuda para retirar naqueles lugares onde non pode acceder a maquinaria, como por exemplo os garaxes.